Buenos días a todos e a todas. Hoy vamos a presentar la San Silvestre Compostelana, que llega aquí en su octava edición en un formato totalmente distinto a los acostumbrados. Esta carrera, que hasta ahora tenía carácter popular, festivo, este año va a pasar a ser solamente de carácter federado. La pandemia que estamos sufriendo y el protocolo tan estricto marcado por la Federación y la Consellería de Sanidad hace que tengamos que limitar el número de plazas a 300 y bueno, pues sabe mal que solo puedan participar estas personas, pero tiene que ser así. El lugar también cambia debido a que es la apertura de la Puerta Santa y vamos a celebrar la carrera en San Lázaro, en el Estadio Vero Boquete. Será el 31, como dije antes, a las 4:30. Y nada, simplemente animar a todo el mundo a que se anote. La pasarela se abrirá el lunes por la mañana, bueno, a partir de las 24 de ese día, y suerte a todos. Además, quería recalcar que esta carrera este año tiene carácter solidario. La inscripción irá para la Cruz Roja y para eso, como tiene carácter solidario. Ahora cedo la palabra a Iván San Martín, delegado de la Federación, que es quien se va a encargar de la celebración de la carrera. Bueno, pois bos días a todos. Bueno, para nós é un privilexio de novo estar sentados aquí nesta rolda de prensa para presentar a carreira San Silvestre. Despois dun ano moi complicado a nivel deportivo, non só na cidade, sino en Galicia, pois bueno, respecto á valentía que está tendo o Concello de Santiago para botar para diante un evento que ten que cumplir, como dicía hai un pouquiño Esther, cuns protocolos moi específicos que, bueno, que estamos traballando directamente ca Secretaría Xeral polo Deporte, nos cales, bueno, pois solo se permite a participación de 300 personas nun formato de contrarreloxo, que vai a ser como se vai a celebrar esta proba. Como anticipaba a concelleira, é completamente un percorrido novo, un percorrido nos arredores do estadio municipal Vero Boquete, en San Lázaro, e a dinámica de funcionamento será saídas de dúas personas en dúas personas. Sempre tratamos de colocar un atleta rápido cun atleta lento para que en ningún momento haxa completamente ningún contacto, porque eso que temos que priorizar agora mesmo, poder celebrar un evento deportivo coas máximas garantías sanitarias e de seguridade, para que non haxa en ningún momento pois ningún tipo de perigo de algún contacto que poida pois progresar con esta pandemia tan fatídica que estamos padecendo desde o pasado mes de marzo. As probas empezarán ás 16:30. A partir de aí, a Federación publicará previamente á celebración da proba un listado cun horario tanto de acceso á instalación como de cámara de chamadas, onde se recollerá o dorsal de competición, e a partir de aí pois irán saindo de dous en dous corredores cada 30 segundos nun circuito completamente lineal de aproximadamente 5 quilómetros, con saída de dentro do estadio, das pistas de atletismo, e a meta pois ubicada en fora do estadio. Bueno, recalcar unha vez máis a todos os participantes que este ano, bueno, un pouquiño en coordinación ca Federación, decidiuse xunto co Concello que fosen só atletas que pertencen a clubes ou que teñen licencia federativa en vigor. De algunha maneira, para poder filtrar estes 300 participantes, tiñamos que, bueno, que dar prioridade, neste caso, a xente que, bueno, que está ligada aos clubes de atletismo e que ten licencia federativa. O orden de inscripción será prácticamente por tempo, no momento que se abra a pasarela. Non queremos, bueno, nin o Concello nin nós queremos facer unha distinción nin por marcas nin por nada, sino que todo o mundo teña o mesmo dereito a participar dentro desas 300 plazas. Abrirase a pasarela o luns, creo que ás 10 da mañán, como acordamos aquí previamente, e unha vez que se abra, as primeiras 300 plazas que se completen, pois serán as que celebren a proba o día 31 de decembro a partir das 4:30. Nada máis, de parte da Federación Galega de Atletismo, agradecer ao Concello de Santiago unha vez máis a confianza que ha depositado en nós, para a organización da proba, e ogallá isto sexa pois o principio de, bueno, de un avance deportivo, que se poidan seguir celebrando probas na cidade, sempre, como dixen antes, respetando os protocolos. Bueno, como dije antes, la carrera tiene un aspecto solidario y quería. aquí, pues, dar la enhorabuena a Cruz Roja, en este caso a Rocío Valle, su coordinadora, por esta labor tan importante que está haciendo en este momento que vivimos de pandemia. Bueno. Moitas gracias, Esther, gracias á Concellería de Deportes por pensar en nós para... Sí. Nada, quería dar as gracias á Concellería de Deportes por pensar en nós para este evento, que nos fai especial ilusión porque nós compartimos os valores do deporte. Sí? Nós compartimos os valores do deporte e, de feito, adoitamos participar nos eventos deportivos que suceden na cidade de distintas formas, tanto nos preventivos, en talleres de formación, tamén na nosa entidade promovendo hábitos de saúde entre a poboación máis vulnerable. Pero este ano, claro, é especialmente importante para nós, entón ten un valor simbólico esta colaboración que apreciamos moitísimo. Como sabedes, a maioría en Cruz Vermella traballamos con persoas en risco de exclusión, habitualmente con 2000 familias en Santiago que participan en distintos proxectos, habitualmente son persoas maiores, persoas que están en situación de pobreza, son os colectivos maioritarios, tamén en persoas que están en situación de desemprego e que o necesitan para non depender de axudas para o seu día a día, en temas de infancia. Traballamos en máis temas, en máis proxectos, pero estes son como as liñas principais do noso traballo. Este ano tivemos que redoblar a intervención con todos estes colectivos porque tiñan moitísimas máis demandas, tiñan que facer frente a situacións excepcionais, como todas e todas sabemos, pero ademais tivemos que facer frente a un aumento de demandas enorme. Tivemos que poñer en marcha para elo un plan específico que se chama Plan Vermella Responde, que é a maior resposta da historia da Cruz Vermella española. Eso en Santiago se traduce en que apoiamos a 2.500 familias, 2.500 familias en Santiago, a través de 6.500 intervencións. É un volumen de traballo enorme, pero sobre todo, bueno, creemos que o ano que vén vai precisar de nós que manteñamos este nivel de intervención e que nos centralicemos, sobre todo, debido ás tasas de pobreza, de risco de exclusión que vemos que están aumentando, as tasas de desemprego, imos ter que centrarnos moito en emprego, en a fenda digital, que son temas que xa abordamos este ano, pero que son os grandes retos que temos para o ano que vén. Entón, contar co voso apoio para facer todo isto, pois, para nós é un motivo de enorme agradecemento, porque sin institucións, sin voluntariado, sin empresas, non teríamos dado a resposta que puidemos dar aquí no Concello de Santiago. Así que moitísimas gracias. Bueno, quería decir antes de irnos que la carrera se mantiene mientras las restricciones nos lo permitan. Y nada, agradecer también a la Federación Gallega de Atletismo por el esfuerzo que está haciendo, ya que contactamos con ellos en el último momento y es una contrarreloj para ellos. Creo que ellos saben que cuento con ellos para todo y para el año que viene que quisiera hacer algún evento en Santiago de la mano de ellos. Nada más. Igual es bueno recordar que, no sé si lo dijiste antes, que el precio de inscripción son 5 euros y que se dona íntegramente a Cruz Roja. También va a haber un dorsal cero, que cualquier persona puede entrar en la plataforma de inscripción y, aunque no participe en la carrera, hacer una donación a Cruz Roja. Después sale el nombre de los que donan, ¿eh? O sea que os tomo nota, ¿eh? Bueno. No hay preguntas, vale. No. Vale. Bueno.